En Boiro xa está todo listo para unha das citas máis multitudinarias do verán, a Festa das Peñas de Boiro, que volverán encher de música, actividades e diversión o Parque da Cachada. O Parque da Cachada converterase de novo no epicentro da festa coa chegada da Festa das Peñas de Boiro, unha cita xa consolidada no calendario festivo da comarca. A programación comezará o venres 3 de xullo co Remember Fest, que quenta motores cun pasarrúas amenizado pola charanga Bebe Mais. A continuación, o parque acollerá unha noite de música electrónica con Marcos Magán e Bruno DJ, e co DJ e produtor Abel de Kid como cabeza de cartel. Como ven sendo habitual, teremos unha edición máis da Remember Fest. Este ano chega á súa sexta edición. Comezaremos ás 11 da noite, será de 11 da noite a 3:30 da mañán, e teremos as actuacións de Marcos Magán, de Bruno DJ, e máis como cabeza de cartel este ano un dos DJs máis importantes a nivel España, como é Abel de Kid, un DJ que pinchou na maioría dos mellores festivales do mundo. Aínda o ano pasado estuvo no máis conocido, como ven sendo Tomorrowland Bélgica. O luns será o Día Grande das Peñas, cun programa cheo de actividades dende o mediodía. Abriránse os festeixos cos tradicionais xogos peñeiros e unha festa infantil con hinchables e festa da espuma para os máis pequenos. O lunes é o día preferido da maioría dos boirenses e boirenses do noso concello, pois decir que empezamos, como sempre, ás 11:30 ca xuntanza de peñas, para posteriormente ás 12 da mañán empezar cos xogos peñeiros. Ás 12 son os xogos peñeiros e ao mesmo tempo é a festa infantil, que este ano como novidade terémola no mirador da parte de abaixo da Cachada, é dicir, xusto á esquerda do escenario noso, para así que moitas familias que podan estar tanto na zona infantil como baixar a ver os xogos das súas peñas e tomar un vermú, etc, etc. Entre os momentos máis agardados estará o mangueirazo de honra, que nesta edición renderá homenaxe a Quín Ribeiro. Este ano ven sendo unha persona da casa ao que lle dedicamos o mangueirazo de honra. É a persona saínte da asociación, foi presidente, foi o primeiro peñeiro que montou a súa peña os Luns do Sol no ano 2006, por iso que foron a primeira peña do Luns das Peñas. Foi o primeiro presidente que tuvo Peñas Boiro Asociación Cultural, cofundador xunto comigo, e non é outro, non podía ser outra persona. É o primeiro ano que só temos un nombre, pero todo o mundo dixo que sí, entonces o mangueirazo de honra deste ano é para don Joaquín Ribeiro. A sesión vermú correrá a cargo de All Stars e pola tarde a festa continuará con actuacións de Euforia Disco Show, Alex Larsen e Hermanas as DJ, Matrek e Xacobo Mínimo. Un cartel excelente, como sempre, pensando un pouco en todos os públicos e ademais, bueno, pois con xente tamén da contorna, como pode ser DJ Matrek ou Xacobo, que son veciños de aquí de Boiro, así que nós estamos encantados e ademais ese ano pois apostan ese puntiño máis para ter unha DJ muller, que é verdad que hai algo que levan tempo pedíndolle tamén ao Concello e, bueno, pois este ano por fin o conseguiron. Unha programación intensa para unha xornada na que, como cada ano, milleiros de persoas se darán cita para vivir a festa máis popular de Boiro.